25 millóns de euros procedentes de fondos europeos é o investimento comprometido polo Ministerio para a Transición Ecolóxica para mudar o litoral pontevedrés. Actuarás en terreos de costas, na zona máis urbana da cidade, renovando a Ribeira do Lérez. Vaise a cometer primeiro unha labor de renaturalización da Ribeira do Río, é dicir, todo este río que hoxe máis cunha ribeira que é unha canle, un río encaixonado entre muros verticais de formigón. Na marxe esquerda, paralela ás avenidas de Bos Aires e Uruguai, crearanse bancais que permitan o acceso á auga. Cando non sexa posible eliminar os muros verticais, disimularanse con vexetación de ribeira. Na dereita, a máis afastada do centro, fundirase o río coa cidade. Vai ser sustituído por unha ribeira en pendente, unha ribeira suave, verde, que nos permita baixar ata a auga, crear zonas de estar, zonas de solarium, zonas de xogo. Esta achega do Ministerio permitirá tamén actuar na parcela situada fronte ao pabillón municipal dos deportes. Actualmente emprégase como aparcadoiro disuasorio. Facer compatible o uso de aparcamento con ese uso de ocio, ese reverdecemento, esa renaturalización do espacio e tamén a parte traseira do pabillón dos deportes, que é propiedade de Costas, vaise mellorar. Outra das grandes intervencións comprometidas ten como epicentro a Xunqueira de Alba. Non só se recuperarán os terreos que actualmente ocupan o Parque de Maquinaria e a imprenta da Deputación de Pontevedra, tamén se actuará no seu interior, na contornada Ponte das Cabras. Serán incorporadas as lagoas artificiais que hai ali, pero que xa teñen vida a día de hoxe, serán incorporadas a ese espacio verde, e detrás da Ponte das Cabras empeza xa a zona de humidal, a zona de verdadeira xunqueira. Cos cartos de Costas o que imos facer é mellorar o comportamento hídrico de todo ese espacio, permitir que se inunde máis. Imos construir unha senda perimetral que permita recorrer todo ese espacio. Ponte Sampaio é outro dos destinos que terán unha parte destes 25 millóns de euros. O obxectivo, recuperar a parcela do antigo campo de fútbol. Para duplicar, casi triplicar a superficie de playa, triplicar a superficie de alameda que hai neste momento e tamén facer un pequeno uso compatible de aparcamento. A recuperación da coñecida como parcela dos circos no barrio de Mollabao e actuar na degradada contorna do cuartel da Garda Civil e do Parque de Bombeiros son outras das intervencións comprometidas por Transición Ecolóxica. En definitiva, é un acordo histórico, é o maior investimento no Concello de Pontevedra deste mandato, un dos maiores da historia de Pontevedra, que nos vai permitir cumplir un soño, que é recuperar toda a Ribeira do Lérez, integrar definitivamente o río na cidade. Segundo os prazos marcados pola Unión Europea, estes proxectos terán que estar rematados entre os anos 2025 e 2026.